Eis que sube meu amor o ceio. 1936, 37, 38, 39, anos 40, guerra, represión. E se eu chego a vivir daquela, cando as mulleres loitaban polos seus dereitos e a guerra cortou todo de raíz? Eis que baixa na auga meu amor. Mala pena envenene quen te levou, mala pena consuma quen te matou. Herdeiras é un proxecto moi coral, con todas estas poetas que participan, todas as persoas que escriben artigos, o audiovisual de Margarita Ledo, en fin, toda a xente que participa no escenario tamén, cas instrumentistas e a bailarina, e os instrumentistas. E gustaríame que tamén a financiación do proxecto fose coral. Gustaríame ver o teu nome escrito nas páxinas de Herdeiras como mecenas, porque penso que algo como a memoria e a muller é algo que nos pertence a todos. E por iso gustaríame que, aínda que seguramente Herdeiras contará con algún apoio institucional, neste momento, para dar un paso máis na produción, precisamos da túa axuda. Espero poder contar contigo.